A hora de ler Instituto de Becerrea. Hora de ler no Instituto de Becerrea. Hora de ler no Instituto de Becerrea. Bueno, Filiberto, vouche contar unha noticia. O pasado 21 de outubro saiu publicado na revista Lácteos que as pradeiras de Becerrea están sendo contaminadas e están facendo que o leite de vaca faga que tanto para as súas crías como para a xente que a consuma faga que se volvan tolos e só queiran comer carne, respectivamente de vaca. Costa creer que un animal herbívoro coma carne, pero xa se ve que esta plaga está facendo que Becerrea se converta nunha aldea de zombies. Vouche contar unha noticia que che vai interesar. Os ríos dos Ancares encontranse nestes momentos con grandes indicios de contaminación debido ás cinzas dos respectivos incendios. Por lo tanto, mañá tereivos que levar unha cisternada de auga ao prao para que non pasedes vaga. Eu son Paula. Eu son Brás. Ola Lola, vonche ler unha noticia. En pleno siglo XXI estáse producindo unha transformación que lle dará á sociedade un xiro de 180 grados. As vacas, sí, son animal tan grande no que nos proporciona alimentos e que todos estamos pensando serán protagonistas deste gran cambio. O mundo está evolucionando hacia unha sociedade na que as persoas e estes animais intercambian os papéis. As persoas serán as que sexan preparadas e vivan para ser ordeñadas e proporcionar alimentos ás vacas. Mira o que pon aquí, onde vas facer agora que ardeu todo? A Asociación de Vacas de Rubia Galega dos Montes dos Ancares convocan unha reunión para o día 2 de decembro para falar de onde van ir facer agora que arderon os montes galegos. Nesa reunión paralláronse varios sitios a donde marchar facer, como Francia, Alemania, Bruselas, pero o gañador con maioría foi Bruselas. A emigración comezará o vindeiro mes. Eu son Joan. Ola Castaña, vouche contar unha noticia que aparece hoxe no Progreso. Tras os últimos incendios na zona dos Ancares, no mes pasado de outubro, as vacas non poden pastar nas zonas afectadas, por iso están recollendo firmas para poder leválas a un lugar onde se podan pastar tranquilamente. Eu chamo Jorge. Os prezos da vida no campo aumentan. As casas de alquileres no campo cada día son máis elevados e moitos gandeiros vense obrigados a mudarse á cidade coas súas vacas como compañeras de piso. Preguntamos aos gandeiros que opinaban disto e eles din que están encantados. Resulta que son as compañeras de piso moi limpas e agora non teñen que sair para ter leite na casa, o cal é comodísimo. Eu son Marcela. Mira, Navarro, que che vou contar unha noticia. Morreron electrocutadas 12 vacas en finca dos Ancares. Unha dúcia de vacas morreron electrocutadas o sábado pasado nunha finca dos Ancares. Segundo o informe de novidades publicado hoxe, lunes, polo negociado da policía, o informante informou que o accidente sucedeu cando un cable de alta voltaxe da Autoridade de Enerxía Eléctrica fixo contacto cun poste de metal onde se atopaba o gando, provocando que se electrocutaran. O valor das vacas foi estimado en 26.000 euros. Eu son Pablo. A ver, vouche contar unha noticia que vin esta mañá. As montañas dos Ancares cubríronse dunha sustancia que levaba un avión. Esa sustancia era un líquido radiactivo dunha central nuclear. As vacas e a vegetación está diminuindo nesa zona e necesitamos a axuda de todos para poder parar este desastre. Eu sou Damián. Cuítate, xa que che vou contar unha noticia. Comunicámoslle a todas as vacas que entre esta semana e a seguinte pasarán centos de camións recoller as súas feces. Esta urxencia é debida a que un corvo depositou os seus excrementos nos cables da central eléctrica madrileña e agora está inutilizado durante uns meses. O señor Feijóo mandou facer un invento que funcionase coas feces de vaca. As vacas que máis bosta aporten serán recompensadas con un ano de erva gratis. Grazas a todas pola vosa colaboración. O meu nome é Alex. O vindeiro 29 de xaneiro foron vistos unha parella de cazadores furtivos no monte dos Ancares. Estes personaxes dedicábanse a roubar os cornos das vacas mentres eles dormían para vendelos no mercado negro. Os homes viven polos redores, xa que coñecen todos os camiños e prados do pasto da zona. A Xunta está enviando unhas patrullas de vixías do Seprona para frenar esta campaña de roubos. Tamén se lle prega aos veciños e ás vacas que extreman precaución polas noites. Eu son Pablo. Rebeca, sabes que? Tedes que aforrar pasto, porque prontiño vades ter que comer herba artificial. Sí, o que che digo, pois todo isto ven pola nova normativa de purins que quere impoñer a Unión Europea. O caso é que non convence a todas as comunidades autónomas. Por iso, Galicia intenta unir forzas con Asturias, Cantabria
e Castela e León. Todo pola prevención de supresión de rego pola aspersión. Porque din que contamina o chan. Así que con todo isto, quero che dicir que a ver como fan os nosos gandeiros galegos, como quedan os pastos e, máis importante, que faredes vos, vaquiñas? Eu sou Tamara. Unha vaca agrede quitalle os dous cornos a outra vaca porque o pillou montado co seu toro. Unha vaca de raza asturiana agrede a outra vaca da mesma raza e da mesma explotación porque a pillou co seu toro, e celouse e agrediu. Este feito alertou ao seu dono, que era un octogenario de 4 ventos no concello de Cervantes, e decidiu separalas mentre non tomaba unha decisión de se vendía a vaca que provocou este feito. A verdade é que o seu minuto de placer costoulle os dous cornos, xa que a outra vaca tomou os seus cornos do seu toro moi en serio. Eu son José. A ver, Hortensia, neste último mes aumentaron as abduccións de vacas. Parece que os aliens aumentaron a demanda para traficar con vacas cebadas. Pablo Alien Escobar, o maior traficante, conseguiu facerse con 35.000 vacas nunha semana. Sospeitase de que Puigdemont é un topo que quere independizar Cataluña para legalizar o tráfico. Eu son a André. Eu son Samara. Eu chamo-me Fran. Eu son Yolanda. Eu son Javier. Eu chamo-me Álvaro. Eu son Iván. Eu chamo-me Xavier. Eu son Alejandro. Eu son Diego. Eu son Miguel. Eu chamo-me Álvaro. Eu son Joana. Eu chamo-me Laura. Eu chamo-me Pablo. Eu chamo-me Elisa. Eu sou Noelia. Eu sou Carmen. ¡Damos comienzo a carrera! ¡Veña! ¡Primero, va con Varela! ¡Cuidado, Carrubia! ¡Carrubia para por diante! ¡Número 1 por diante, señores! ¡Va muy empatado hasta 3 grupos! ¡Número 4 que atrás, atrás! ¡Un grupo 3! ¡Cuidado, Carrubia, que va para arriba! ¡Carrubia! ¡A Varela, a Varela! ¡Gol! ¡Aló, fuera, vaca! Que no nos fueron a orientar. ¡O progreso!